Sentiches algunha vez triste ou preocupado, pero cando intentaches falar, sentiches que ninguén te escoitaba de verdade. É un sentimento difícil, non? Cando todo o que necesitas é que alguén te escoite sen dicirche que facer. Coñece a Maya, unha nena amable e dedicada que amaba plantar sementes no seu proxecto de xardín escolar. Hoxe, porén, o seu habitual sorriso brillante estaba escondido baixo unha nube de preocupación e profunda decepción. O seu proxecto especial de xirasol, que coidara con moito esmero durante moitas semanas, non estaba a prosperar como esperaba. O ese pequenos brotes verdes marchitábanse tristemente, e ela non podía entender por que isto sucedía a pesar de todos os seus esforzos. Maya viu ao seu amigo Leo preto dos balancís da escola, feliz mordiscando unha mazá verde crocante. Leo, comezou ela, a súa voz suave cun lixeiro tremor, o meu proxecto de xirasol está fallando, e síntome moi abatida por iso. Leo parou inmediatamente de balancearse, os seus ollos abertos de preocupación e un rápido desexo de axudar. Oh non, Maya, usaches auga suficiente todos os días. Quizais o plantaches no lugar equivocado, sombrío. Deberías ter comprobado o tipo de solo con máis cuidado primeiro. Tiña boas intencións, e as súas intencións eran certamente boas, pero as súas preguntas rápidas e as súas suxestións inmediatas fixeron que Maya se encollera un pouco por dentro. Ela só quería compartir os seus sentimentos pesados e o peso no seu corazón, non recibir unha lista de todos os posibles erros que puidera cometer. Está ben, Leo, supoño, murmurou ela, os seus ombros caeron mentres se afastaba lentamente. Sentíase aínda peor que antes, como se os seus sentimentos non fosen importantes, só o problema práctico que había que resolver. Unha onda de soidade invadiu a Maya, sentíase incomprendida e verdadeiramente soa na súa tristeza. Parecía que ninguén comprendía realmente a profundidade do seu esforzo e a consecuente angustia. Mais tarde esa tranquila tarde, Maya viu a súa outra amiga, Sara, sentada tranquilamente nun banco illado do parque, absorta nun fascinante libro. Sara sempre tivo un xeito tranquilo e amable, e unha expresión bondadosa e pensativa. Maya dubidou un momento, entón colleu coraxe e camiñou lentamente cara a súa amiga. Sara, dixo, a súa voz aínda un pouco tremelicante, podo falar contigo uns minutos. Estou moi preocupada polo meu proxecto de xirasol. Sara pechou o seu libro suavemente e colocouno con cuidado xunto a ela no banco. Mirou a Maya con ollos cálidos e comprensivos que parecían invitar a honestidade. Por suposto, Maya, que é o que realmente te preocupa e pesa tanto no teu corazón, respondeu suavemente. Maya entón derramou lentamente o seu corazón, explicando detalladamente canto tempo e esforzo cuidadoso puxo con amor en todo o proxecto. Describiu a súa profunda decepción, a súa crecente confusión sobre as plantas murchas e o seu medo silencioso a fallar completamente diante da súa clase. Sara non interrompeu a Maya nin unha soa vez, nin ofreceu solucións rápidas ou axuda inmediata. Simplemente sentiu suavemente, escoitando atentamente cada palabra, absorbendo verdadeiramente a historia de Maya sen xulgar. Ás veces, ela simplemente e sinceramente diría, iso soa realmente difícil de superar. Comprendo perfectamente por que te sentirías tan triste e frustrada nesta situación. Ela permitiu a Maya falar libremente. Sara deixou a Maya falar ata que todas as súas preocupacións, medos e frustracións estiveron finalmente ao descuberto, sen estar xa encerradas dentro. Houbo un silencio agradable e tranquilo despois de que Maya terminase de falar, e o so do distante trino de paxaros felices e o murmurio das follas. Moitas grazas, Sara, dixo Maya, un sorriso xenuíno e pequeno finalmente apareceu nos seus beizos, aliviando a tensión na súa cara. Síntome moito mellor só con falar diso, de verdade. Só escoitaches, e iso era todo o que necesitaba. Sara sorriu calidamente a súa amiga. Ás veces, iso é absolutamente todo o que realmente necesitamos, non é, Maya? Só alguén o suficientemente amable para escoitarnos, realmente escoitarnos, sen intentar arranxar todo. Maya sentiu con profunda conformidade, dándose conta da inmensa diferenza entre as dúas conversas. Finalmente comprendeu unha profunda verdade, os verdadeiros amigos non sempre necesitan intervir e resolver todos os teus problemas de inmediato. Ás veces, o seu agasallo máis precioso e grande é simplemente estar presente, ofrecendo un oído paciente e atento e un corazón cheo de empatía e comprensión. Coitar sen xulgar axúdanos a todos a sentirnos verdadeiramente segros, valorados e profundamente queridos polos que nos rodean. Construe activamente amizades moito máis fortes e profundas, o que nos permite compartir o noso ser auténtico e verdadeiro sen ningún medo a ser xulgados ou incomprendidos. Lembra, e tamén tes o poder de ser ese amigo maravilloso e solidario para outra persoa. Simplemente escoita cun corazón aberto. Esta historia che pareceu útil e conmovedora, asegúrate de subscribirte a Galicia Andrepo para obter máis contido inspirador como este. Por favor, dalle, gústame, a este vídeo e comparte os teus comentarios reflexivos na sección de abaixo.